Bueno, pois mentres acabamos de organizarnos por aquí espacialmente, bueno, quero aproveitar porque nas xornadas estánse a tantas cousas que ao final moitas veces esquecémonos de xente que é fundamental para que estas xornadas se leven a cabo e que están aí sempre traballando moitísimo, que é as persoas que traballan no Consello da Cultura, que están sempre aí soportando a presión das múltiples xornadas e das múltiples actividades que facemos, e quero dicirlles que moitísimas grazas, que en meses como estes, que sei que teñen moitísimo traballo, todas as persoas que traballan no Consello están aí, e en verdade non sei se se entusiasman así en todas as xornadas, pero xuro vos que nas que eu participo, en verdade que se entusiasman. Moitísimas grazas. Sempre me esquezo de decírvolo e dígovolo agora. É un luxo poder traballar con toda esta xente. Moitísimas grazas. Ben, pois vamos coa primeira mesa na que, como vos dixen, está Antonio Reigosa. Eu trouxe unha chea de papeles para falar deles e mirade, non hai tempo. Decirvos que Antonio Reigosa é o biógrafo de Manuela Rei. Nesta mesa vamos a falar de Manuela Rei dende a perspectiva da muller, da actriz, pero tamén vamos ir máis alá, porque aquí hai dúas actrices que interveñen nunha peza de teatro que se vai facer hoxe pola noite. Entón vamos a chegar dende aí á creación do personaxe. Sí, entón, Antonio Reigosa é o biógrafo de Manuela Rei, aparte de ser investigador, de ser escritor, de levar unha página web fundamental, de ter traballado 40 anos, non? Na rede de museos de Lugo, de estar felizmente xubilado, imagínome, felizmente, parabéns. Temos, vou facer un poquinho en orde para logo que empezar. E logo temos a Paula Ballesteros, que é arqueóloga, que é investigadora no CSIC e que é actriz e que ten a rara sorte de poder mesturar o traballo de actriz e de arqueóloga, que aí habería moito fío do que tirar, non? É unha cousa realmente excepcional. E a vez vin a traballar nesos dous, tiven a sorte de poder ver como pergeña algún dos seus traballos e é fascinante. E finalmente temos a Mariana Carvallal, que máis vamos dicir? Podemos dicir moitas cousas, que é unha magnífica actriz, que é directora, que é pedagoga, e algo que pon aquí no papel que é moi importante, é coidadora. Sí, a tempo non se sabe como, non? Esos malabares que se fan, pero é coidadora neste momento da vida como outras moitas mulleres. Ben, pois vamos intentar que sexa un pouco áxil, que poidades intervir cando así se requira. Vamos pedirlle a Reigosa que comece pois dicíndonos quen era Manuela Rei como biógrafo e pois que nos dé eses primeiros datos fundamentais para poder seguir tirando do fío. Ben, boa tarde. A min, a pesar o de biógrafo, parece que me cae algo grande, non? Porque eu en realidade non son biógrafo de Manuela Rei. Tropecei co seu nome nun momento dado da miña vida, por circunstancias, como pasa con tantas outras cousas que nos pasan na vida. Bueno, evidentemente, con aquela pequena información que remitía desde Lisboa un correspondente del Miño, do xornal galego, pouco tempo despois da morte de Manuela Rei, con aquela notiña breve, con aquel obituario, xa te das conta de que estás diante dun gran personaxe, dunha persoa que merece a pena seguirlle os pasos, non? E a partir de aí, pois, digamos que como cando te
aceleras e te pos nervioso porque ves que hai algo que merece moito a pena o que te pose a traballar, que é como ten que ser, non? E pouco a pouco vas descubrindo pois a cara ou outras caras dese personaxe, a súa vida, o que se sabe dela, o que dicía a prensa da época de mediados do século XIX, das súas interpretacións no Dona María de Lisboa, etc. Bueno, pero eu, aparte de que eu creo que o importante que eu podería dicir xa se dixo aquí por a mesa anterior, por esa obra colectiva, etc., que é evidente que poucas veces un ten a sorte de participar dunha obra colectiva desta magnitude, grazas a moitas persoas, pero fundamentalmente a nivel mediático grazas a Fran Núñez e a ocurrencia que tivo no seu momento de dicir aquí hai unha obra de teatro, aquí hai un personaxe para levar a escena, e iso foi fundamental. O día que me chamou para dicirme estou pensando nesto, a min deume non sei se eu transmitín ben polo teléfono ou non, pero a min dechesme unha alegría enorme, din carai, ás veces merece a pena tropezar, como tiven eu a sorte de tropezar con un personaxe, seguirlle a pista e alguén está por aí atento, porque moitas veces publicamos e parece que ninguén o lé, ninguén o ve, non sintes reciprocidade, etc., etc. E neste caso, pois, este señor do outro lado do teléfono dime, oi, que? E son o director, non sei se o dixaxe director, pero se o dixaxe eu sabía, do Centro Dramático Galego, e digo, carai, vamos, en serio, isto vai para diante, non? A partir de aí, eu casi diría que nos metemos nunha aventura. Aquí hai xente que probablemente na etapa esta final intensa traballaría moito máis que min que antes, pero sí que é unha aventura. Eso de que che chegue un correo e alguén, Paula, che diga, sabes que descubrimos que non sei que, carai, pero isto está funcionando, non? Bueno, pois Manuela Rei, en síntese, unha muller que nace nunha aldeiña, nun pequeno lugar dunha parroquia rural de Mondoñedo no 1 de outubro do ano 1842, bueno, de pais solteiros, probablemente o pai polo menos procedente de Inclusa polos apelidos que aparecen na partida de nacemento, Rei Expósito, parece claro, non? E a maior de 7 máis que viñeron despois, por tanto, nunhas condicións de vida podémolas imaginar todos os que tivemos nesa aldea, ver como debía ser a vida a mediados do século XIX nese lugar. Eu que me criei nunha aldea, que me criei nun ambiente gandeiro labrego, sei perfectamente que as condicións de vida eran limitadísimas. Bueno, pois esta muller, polas razóns que sexa, o bo que ten Manuela Rei é que a cada paso que se dá ao frente sobre determinadas partes da súa biografía aparece un misterio, aparece un enigma, aparece unha pregunta ou dúas ou máis que hai que tratar de resolver, que non se consigo en todos os casos, pero que en todo caso intues que hai algo máis. Eu creo que ese é o gran atractivo de Manuela Rei. Detrás do que hoxe se sabe, do moito que xa se sabe, hai moitos misterios, moitos enigmas e moitas preguntas, e iso vai ser o que vai a motivar que sigamos detrás de Manuela Rei a ver que pasa, non? Nunha idade indeterminada, 5, hai quen opina, o primeiro biógrafo portugués da colección Os Contemporáneos, supón que marchou polos 5, 6, 7 anos, que iría canda unha compañía ambulante e que empezaría, digamos, unha vida nómada con esa compañía que representarían en varias cidades españolas, en León, en Palencia, e tamén entrarían en Portugal, en Viana, en Porto, etcétera, para chegar a Lisboa polo ano 1856, máis ou menos. A partir de aí xa podemos construir unha biografía bastante, bueno, probablemente moi real, non? Do que foi a vida de Manuela Rei en Lisboa. Unha moza tan nova, apenas 14 anos, en principio sábese que non representaba en portugués, que o facía en español. Tamén é certo que a compañía na que foi debía ser española e probablemente as obras que tiñan no repertorio eran en español.
pero a partir de aí, evidentemente, esta muller ten un don, ten algo que fai ver os grandes prohomes do teatro lisboeta de mediados do século XIX que hai unha actriz e que merece a pena darlle formación, que aprenda portugués canto antes e que empece a representar nos teatros de Lisboa. No do Salitre foi o primeiro, no do San Carlos despois, e despois, os anos que lle quedaban de vida, que non foron moitos, desgraciadamente, no Dona María II, que era o gran teatro, e é o gran teatro do 19-20 de Lisboa, non? De Portugal. Pois a partir dese 1857 aproximadamente ata 1866, que é cando falece de tifo, pois representa con enorme éxito. É unha delicia ler as crónicas da época, facendo crítica das obras e do papel de Manuela Rei. Eu anotei aquí e podo vos ler algunha para que vos dedes conta de que con que apaixonamento os críticos facían mención a Manuela Rei, desde a súa beleza fermosísima de Sousa Bastos en Carteira do Artista, ainda que esta é unha obra de fin do século XIX, un tipo de beleza e elegancia como poucas veces se encontra. Antonio de Costa en A muller en Portugal, unha obra tamén de fin do século XIX, chamalle Pomba adorável, toda mimo e suavidade, todo amor e resignación, toda talento excepcional. E Alberto Pimentel, eu leo algunhas críticas de teatro de por aí diante e non acabo de encontrar estas palabras, igual a vos las dedicaron, non o sei, pero a mí non, Pomba, non acabo de, por exemplo, o que di Alberto Pimentel, véndoa e oíndoa, compréndese que se unha lágrima tivese voz, vibraría exactamente na trébula modulación musical daquela garganta divina, e que se nunha lágrima se houvese xerado unha muller, esa muller sería personificada na fermosura etérea e bíblica de Manuela Rei. Bueno, son portugueses, ás veces teñen excesos, pero en todo caso Xulio César Machado, o gran historiador, e este contemporáneo, é probablemente a fonte mellor documentada da historia do teatro portugués desde aproximadamente o 1850 ata o 1890, dedícalle, bueno, louvanzas similares ou aínda superiores, pero para non facervos moi pesada esta parte, porque o tempo é o que é, foi quen a definiu como muller lirio. Tamén é certo que Machado tiña o costume de dedicarlle unha planta ou unha flor ou algo similar a moitas das actrices do teatro portugués da época. Pero bueno, eu mirei o que significa simbólicamente o lirio. Bueno, imaginade. Bueno, hai que destacar desta muller, hai unha listra enorme de obras que perdón. Conta do lirio. No, pureza, beleza, todo bonito. Vale. Senón na Wikipedia está todo. Eu creo que, máis alá de a longa lista de que xa se pode, que eles ademais recuperaron, tanto Fran como Paula, de obras que representou no Dona María especialmente, eu creo que hai que destacar desa personalidade para que non se quede todo nesa imaxe de que facía mención Charo, do teatro, a farándula, etc. Esta muller liderou unha revolta por cuestión de salarios no Teatro Dona María, anotei o ano 1800... anotei, non sei para qué. 60 e pouco, porque foi un pouquiño antes de morrer. Bueno, está ben, anótase despois non ves onde anotas. Bueno, en todo caso, liderou unha revolta por cuestión dos salarios dos actores e das actrices no Teatro Dona María. Eso por un lado, e polo outro xa o dixo Fran. Son breves, pero hai unha serie de extractos de textos que se atribúen a súa autoría que nos fan pensar nunha muller
que aparte de escribir algunha obra de teatro, por tanto unha dramaturga galega coetánea do tempo de Rosalía de Castro, é dicir, nace un pouquiño despois, pero son do mesmo tempo. Por exemplo, para que quede como mostra, un texto dedicado á situación da muller con respecto aos homes, que di, pequenos, refírese aos homes, que non comprenden o que é unha muller. Tallanlle un camiño cheo de espiños e hai da que se afastar dese camiño. Para que as aman entón? E se a muller dá, se llo pediren, o coraxao, esclava, exclaman, baixeda da alma, miseráveis, que non saben avaliar o grande proba de abnegación e afecto que a muller dá. Cando desce asín espontaneamente ata o homen que ama, cegos, que a non consideraran como metade da súa alma, senón como precisa a súa vaidade e os seus caprichos. Para outro día se afastaren dela como se desviarían dun lamasal, non se lembrando que días antes eran eles propios que xubilosos se engolfaban nesa lama. Desgraciadamente temos moi poucos textos como este, algún máis hai, pero é evidente que hai detrás unha intelixencia e unha capacidade de interpretar o mundo, crítica, que a fai moi atractiva, moi interesante. Así que eu creo que hai que seguir e ten que aparecer, ainda que apareza cheo nun garaxe, é pouco probable polo momento no que viviu esta muller, pero ainda que aparezan cheos de pó e comidos dos ratos, que non aparece. Eu creo que un día imos levar esa alegría. Eu non quero pasarme demasiado, hai do tempo, porque senón fundamentalmente eu creo que elas saben bastante máis do que sei eu xa hoxe de Manuela Rey, e poden contar aquí perfectamente. É moi interesante como nun momento dado Álvaro Cunqueiro, nunha daquelas colaboracións que facían Radio Nacional de España polo ano 1960, conta brevemente dunha rapaza de Mondoñedo que lle conta Dionisio Gamallo Fierros, que fora actriz en Lisboa. Dionisio Gamallo Fierros é un tipo peculiar de Ribadeo, pero non vos vou contar agora quen foi Gamallo Fierros, pero é un tipo interesante e peculiar tamén, ao mesmo tempo. Bueno, pois ocúrreselle xuntar ese dato que el saca dun libro que se publicou en 1940, que é Os amores de Don Pedro V, rei de Portugal. Coincídelle no tempo coa visita de Nicomedes Pastor Díaz a Lisboa como embaixador, non sei se no ano, porque foi dúas veces, non sei se en 1859 ou 1860, pero nunha delas. Entón ocurreselle pensar que Nicomedes Pastor Díaz tivo que ir a algunha función de Manuela, tivo que conversar con ela, e, bueno, el xa se lanza, claro, pero eso non é nada comparado co que se lanza Cunqueiro fabricándolle unha biografía a Manuela Rey, non? Gamallo escribe 3 artigos, conta eso máis ou menos nun deles, noutro conta que van ir, que lle vai propoñer a Cunqueiro ir a Lisboa, levarlle unhas ofrendas á tumba de Manuela Rey, e noutro, coincidindo co centenario da súa morte, el promete que vai ir a Lisboa, pero nunca foi a Lisboa. Pero Cunqueiro empeza a tirar dun fío que serían os supostos amores de Manuela Rey co rei Don Pedro V. Entón Cunqueiro pon a Don Pedro V chorando no seu castelo da Pena de Sintra, cando morre Manuela Rey, etc. E non repara en cronoloxías. Cando Manuela morre, o Pedro V xa levaba 5 anos morto. É certo que o fantasma podía estar perfectamente chorando na ventado e tal. Bueno, conta outras moitas cousas, que ao final da súa vida reparteu todas as xoias que tiña entre os pobres de Lisboa, etc. Agora sabemos con bastante certeza que o seu potencial económico a hora de morrer é máis ben escaso ou non tiña.
Pero é interesante como nas mans de Cunqueiro este personaxe con 4 datos que lle suministra, agora sei onde lle suministrou Gamallo, foi en Ribadeo. Viña de dar unha conferencia a Gijón Cunqueiro, parou en Ribadeo para ver o seu amigo Dionisio Gamallo Fierros, tomarían un café, Dionisio contoulle que andaba investigando a Nicomedes Pastor Díaz e tropecei con Manuela Rey entón a partir de aí xa empezan a fabricar unha fantasía que é moi interesante tamén, ao final os do teatro fan cheso, tampouco é pensar que fan outra cosa ainda que digan que é moi fiel. En definitiva, e para non estenderme demasiado, eu creo que xa se dixo aquí, é interesantísimo esa parte de aquí nin aquí e tampouco en Portugal, a pesar da moita bibliografía que se pode atopar, sobre todo en prensa en Portugal, sobre Manuela Rey na súa época e nos historiadores do teatro posteriores, prácticamente estaba esquecida. Aquí, dos historiadores do teatro galego e dos... Eu poño de exemplo a Manuel Lourenzo porque así o recoñeceu en público, non tiña nin idea, nunca lera, nunca oíra de Manuela Rey. E creo que Manuel Lourenzo sabe un pouco de todo, non? Do que afecta ao mundo do teatro. Bueno, pois así en xeral, e salvo os artigos de Gamallo Fierros e os de Cunqueiro, na prensa galega non hai máis información, nin na prensa nin na bibliografía, sobre Manuela Rey. Na portuguesa sí, hai moita información, probablemente a mellor que podemos encontrar, está toda en Portugal, nos folletís de Xulio César Machado, por exemplo, que eso é unha maravilla atopar esa documentación, non? Pero sí que eu creo que chegamos ao punto, bueno, había unha nota moi breve na Gran Enciclopedia Galega e outra moi pequena, creo que tomada dai no Dicionario das Mulleres Galegas de Aurora Marco, pero nada máis. Eu creo que chegamos a un punto en que o que dixeches ti, Fran, antes, non importa, ou polo menos aquí, neste proceso, non hai apropiación, non hai reserva, non hai terreo mexado, cando dicía un meu compañeiro de traballo, dicía, cando me xubile vou facer isto, era como dicirche non te metas aquí que iso é terreo meu. É un absurdo tan grande que nesta circunstancia Manuela Rey convertiuse, eu creo que foi un mito na Lisboa do 1857-1866 e que de alguna maneira podemos recuperala non como mito, senón como muller galega, dai o orgullo que podemos sentir, que no seu campo, probablemente en algún outro, como sería o da escrita, merece todos os esforzos, tanto de persoas individuais como de institucións, para atopar algo máis. O Dona María pouco nos puido aportar polo tema do incendio, algunhas fotos que eu lles pedín e me deron, pero son 4 ou 5 fotos, non sei se a vos facilitaron algunha máis e que a atoparon, pero en todo caso é pouco máis, un recorte dun periódico, pouco máis, non? Entón é unha obra en marcha, unha obra colectiva, unha persoa que aínda non nos amosou as caras que creo eu que pode haber detrás, non? Por outro lado, tamén nos servirá para reflexionar sobre o efémera que pode ser a fama e la tibua, e esqueceuse, e tanto desde o lado galego como desde o lado portugués, que apenas 100 e poucos anos despois nin se fale, nin se acorde, nin haxa un premio de teatro que se chama Manuela Rey, que se chame, nin un ciclo, é dicir, non haxa nada que a recorde ata agora. E tamén é certo que eu estou seguro que se ela nos oíse, é igual así, estaría feliz de estar nunha mesa ao lado de María Casares, por exemplo.
creo eu. Porque de María Casares seguramente non sabemos o que hai que saber, pero case todo o mundo sabemos algo, non? Tamén é certo que é porque é máis recente a súa vida, a súa biografía, pero tamén porque hai, digamos, máis esforzo para sacar a luz a biografía dela, non? Así que sigamos adiante. Conseguimos algo moi importante que non é tan fácil ás veces, que é recuperar a memoria de Manuela Rey. Eu creo que agora nos queda seguir insistindo para que xa non se esqueza nunca máis. Seguramente a biografía de Antonio Reigosa foi un dos puntos de partida para que Paula comezase a súa investigación, que imagino remataría na escena, non? Non, como... Bueno, eu creo que como os está dicindo aquí, este traballo é un traballo colectivo, non? É un traballo de co-creación, non? Entón, eu non estou soa neste proxecto, neste barco. Estamos facendo todo dunha forma conxunta e evidentemente aí Fran ten un peso esencial, non? Nesto. Eu, pois intentei aportar o que sabía facer dende, pois sí, como investigadora, como arqueóloga e tamén, pois como etnógrafa, aportar o método que sempre fixen, é dicir, eu me sentía moi cómoda cando, pois lle propuxen a Fran tamén non só recuperar a memoria de Manuela, non? Ir tras esas pegadas, pouquiñas pegadas que deixara nas súas paisaxes, sino tamén documentar o proceso de investigación, que creo que tamén é importante, non? Porque, digamos que tamén pensamos en que sí que era importante considerar todas o que estaba acontecendo no presente como material susceptible de conter información sobre Manuela, non? É dicir, todos os procesos creativos, as conversas que tiñamos, os paseos que dábamos, a visita á casa natal de Manuela, todo ese material pois nos daba información sobre ela, non? Que ven dende o proceso creativo que nos levaba a unha dramaturxia e a un feito teatral, e tamén ao mesmo tempo, como digo, documentar como íbamos facendo, que eu creo que iso tamén é importante, non? E para mí me resultou cómodo, pois, sí, facer eses registros, eses paseos, documentar, como fago eu, non? Con a miña libreta e as conversas que íbamos facendo, algunhas cousas grabadas, fotografías, e me resultou cómodo. E dende o punto de vista arqueolóxica, pois ter en conta toda esa materialidade, pouca materialidade de Manuela, pero a suficiente como para poder montar esta peza. Dende, pois sí, partindo da súa casa natal, non? Que cando visitámola por primeira vez foi como tocar algo que ela tocaba, non? E ver algo que ela vía. Entón, eso pois é bastante emocionante, porque creo que era o único, sí, algo material que podíamos ter, non? E que sí que estaba coberta por silveiras, non? E como decíamos, había, quizáis o mellor, sacando algo de terra dese lugar, podemos saber algo máis dela, non? Non deixa de ser arqueoloxía, non? Destapar todas esos amontoamentos, descifrar esas estratigrafías, tanto da súa casa como dos poucos restos que temos dela. E tamén, destacar un proxecto dunha compañeira do Incipit, Lucía Pereira, que tamén foi, este proxecto está cheo de casualidades, non? E de encontros fortuitos e de ganas de participar. Lucía Pereira é unha investigadora que chegou recentemente ao Incipit, e ela ten un proxecto moi interesante, que eu teño aquí escrito porque un título. Ela intentou, non atopo, pásame como ti Reigosa, a través de fotografía na biografía de Manuela,
Eso. Gracias. Na biografía de Manuela hai unha foto dela. E o que pasa que polo paso do tempo está prácticamente esvaída, non? Que prácticamente está borrosa. E ela foi capaz de, con unha metodoloxía específica de técnicas espectrales, recuperar esa fotografía. E entón, de súpeto, descubrimos a Manuela, non? Como di ela, de súpeto, Manuela mirounos e nos vímola ela, non? E entón foi super bonito, porque estábamos descubrindo outra materialidade dela, non? Unha imaxe como máis próxima, uns ollos, uns brillos, e foi tamén moi emocionante, foi como rescatar, como barrer outro estrato que estaba en riba dela. E o que decías antes, no? De que este proxecto non morre coa peza. A peculiaridade deste proxecto é que sigue vivo e vive máis coa peza, porque algo que temos que poñer en valor é que, aparte de ser un proxecto de co-creación, tamén ten moito de ciencia cidadá, no? Porque transmite o coñecemento desta persoa a xente, pero tamén incentiva a buscar cousas, precisamente porque como temos poucos datos dela e todos temos ganas de saber máis. E entón, como decía Fran, nos chegan correos ou de xente que ten, é que é próxima a traballar en arquivos, e entón, con esas ganas incentívase a desentrañar máis e a quitar máis capas de terra sobre ela. Entón, creo que eso xa é moito, non? O sea, non sei que... Sí, pero eu teño curiosidade, porque ti estás nos falando, non? Desde casi unha perspectiva etnográfica, non? De que ti tes un cuadernillo e vas anotando cousas, non? E que con esas cousas logo hai unha construción de algo, non? De algo artístico. Como é ese proceso? E que hai nese cuaderno? Ese cuaderno sirve tamén para a creación? Posiblemente, sí. Bueno, son notas que algunhas sí que fomos intercambiando. Claro, nese cuaderno hai datos en bruto, non? Entón, despois sí que hai un momento como máis de reflexión e de atender máis a que escribiches e de intentar redactar esas notas, pero evidentemente tamén é un proceso creativo, non? Todo é un proceso creativo, porque mesmo cando alguén nos conta algo, cando nos redactamos algo, ou cando nós mesmos contamos algo, non estamos contando a verdade, por así decir. Sempre hai algo de ficción, non? Aínda que algo que nos pasou onte, non? Estamos narrando, pero dende outro lugar, non? E entón sempre hai algo de inventiva, sempre hai algo de creación. Pero, insisto, ese cuaderno é paralelo ao teu cuaderno de creación escénica? Non. Nada? Non sei. Igual teño que descubrilo e pensar niso. Ben, entón, pasolle a palabra a Mariana, porque estás entre unha actriz investigadora e un investigador. Todos esos materiais, con esos materiais pódese encarnar algo? Ou tamén se parte de, ou tamén se buscan paralelismos entre o que eles van descubrindo sobre Manuela Rey, e ti podes trazar algún paralelismo entre ela e a túa vida? Hai algún momento no traballo de creación no que todos esos materiais se utilizan para a creación, pero tamén desde ti, desde certo paralelismo? Axudouche? Sí, bueno, boas tardes. Xa vedes as persoas da academia e eu. Bueno, evidentemente o traballo que eles fixeron previo e que nos aportaron os primeiros ensaios con Fran, toda a documentación da súa biografía, de como foron atopando,
é o primeiro paso que podemos ter unha actriz, neste caso, a hora de confrontarte con un novo personaxe que investiga sobre quen é, onde ven, todas esas cousas, non? Como aquí os datos eran escasos, empezou a funcionar moi pronto a parte nosa de imaginación, non? De poñernos no lugar e imaginar, porque é a nosa ferramenta de traballo máis especial, non? Como actrices, de imaginarnos nese lugar, de imaginarnos quen sería, como era, como nacera. No meu caso, como tamén son unha nena nacida nunha aldea pequena, posibilitouse bueno, Fran, non sei dicir, pediume non, senón que traballamos pensando en como fora a miña infancia e que lugares poderíamos encontrar ou atopar de coincidencia nas dúas vidas, con, claro, evidentemente, cos séculos de distancia, dos séculos de distancia que hai. E a partir de aí foi un proceso de creación moi rico, porque, claro, eu, primeiro, ti reeditas a tua vida, non? O sea, o que eu lembro xa está reeditado. É dicir, a miña infancia non é a infancia que eu recordo, é o que eu lembro, non é a que conto, xa está como moi reeditada. E ao pé dela vou engadindo elementos como da imaginación, da fantasía, que se adecúan á vida dela, de alguna forma, e a dela a miña. E camiñamos como xuntas nese espazo de descubrirnos, de imaginarnos. E eu creo que foi un pouco así con todo o resto do elenco, porque está aquí a nosos compañeros do elenco portugués, está Raquel, queridos, queridas. Foi un traballo creativo a partir de improvisacións da man de Fran, documentándonos moito, participando tamén con eles, fomos todos xuntos e viaxamos e coñecimos a casa, o sea que fixemos ese traballo de campo. Eu creo que nos colocou no espazo dela, nesa casa como diela de caixotería de Xisto, e cando estás nos espazos ti imaginas as personaxes aí, non? Ti imaginas esa Manuela nunha cociña afumada, sin luz, lóxicamente, non? Eses fríos galegos desas aldeas, esa miseria na que vivíamos, e como esa nena pode desexar ou non marchar, pero pode construir unha vida además relacionada coa cultura, non? Ese é un proceso precioso, porque eu poñome tamén no meu lugar, carai, nazo en Albarellos de Monterrey, no ano 1962, non era 1842, pero nazo nun espazo tamén de labregos, de miseria, de frío. Que dicir, eu a miña escola ia e claro, evidentemente había ratos, non había calefacción ni nada, non teníamos baño, o sea, podo chegar bastante, non, a esa realidade. E como a vida fai que eu un día decida ir a Madrid nese bus que conto, e é verdade, dicían ao meu alumnado, pero é certo, digo, bueno, entón, pero pasouche eso, digo, si, ainda pasa hoxe, bueno, pero de Madrid xa se sabe como son. E entón eu sí que houve un proceso moi fermoso de construcción, de aproximación. Eu non fago un personaxe, todas somos Manuela, pero non son tan Manuela, son máis Mariana en Manuela, non sei como dicilo. Non hai un proceso de encarnación cando facemos un traballo de naturalista dun personaxe, non? Aquí contamos sobre o personaxe, metémonos, entramos e saímos permanentemente. Pero hai un proceso de simbiose, pode ser? Sí, eu creo que en algúns momentos sí, e para todas. Quero dicir, tamén para o elenco portugués que lle dá vida a unha parte na que se fai referencia a textos portugueses, por exemplo, nas aulas, as nosas compañeras portuguesas entran aí e de alguna forma mestúranse tamén, non? Con ese proceso creador e fan, son elas. O que fai Raquel, que creo que a que máis se aproxima en cuanto a Manuela, a entrar desde hoxe nese personaxe, non? Como rompe ese personaxe ca súa estrutura. E para min hai unha parte preciosa, que é esa parte reivindicativa que facía alusión a Antonio, na que ti descubres unha muller de tan só 22 ou 23 anos, de pronto reivindicando salarios, reivindicando condicións escénicas, condicións de traballo dignas para o seu elenco. Eu vexome nela e por eso lle digo, a esas persoas que defendes non van a estar cando as necesites. Quen son? Digo eu que non están. Entón, digo yo de verdade, aí sí que me misturo yo, sabes?
E na parte reivindicativa, na que tamén de alguna forma foi Fran que veña, Mariana, saca aí todo o que tes dentro pola visibilización das mulleres e tal. Puxo así en bandexa, non? Gracias, Fran. Pero claro, penso nela no seu momento, porque se hoxe o facémolo e pagamos por facelo en moitas ocasións, non? Esa muller de 23 anos con unha saúde precaria nun espazo que non era o propio, porque non era a súa cultura tampouco o seu idioma, estando arriba de todo e sendo capaz posiblemente de perdelo ou reivindicar, non? Entón, bueno, eu creo que é un personaxe maravilloso para descubrir, e eu vou dicir, agora xa rematamos, non son a última, é dicir que nesta mesa así, vale, eu que si quero dicir que o proceso de creación de Cristina neste caso foi moi fermoso porque foi tamén un proceso de co-creación, pero de verdade. Mira que levamos anos no teatro e sabemos que chamamos unhas cousas, outras cousas, pero realmente aquí foi así. E a parte compartida co elenco portugués é maravilla, dígolo de verdade. E tamén co elenco español, Raquel, Reina. No, pero foi como, aí encontramos simbiose tamén, sabes? Eu admiro profundamente os meus compañeros de Portugal e as miñas compañeiras, que son os magníficos profesionais, con unhas competencias absolutas. Entón, houve, verdad, Paula, houve tanta proximidade, tanta enerxía en positivo, tan bo traballo. Para min foi unha experiencia, desde logo, maravillosa. Cureime, porque viña enferma de todo, non? Viña dun cancro, viña de moitas cousas difíciles e cureime, de alguna forma. Entón, teño que dar moitas grazas, moitas. Eu son unha persoa que además ten un trauma grande co escenario, de feito, dicíame María Barcala, parabéns María por o teu premio, dicíame, pero facía 20 e pico anos non te vía, digo, sí, no escenario, sí, 20 e pico, absoluto trauma, bloqueo, a xente do teatro é mala, fíxome moitísimo daño, o caso é que levaba moito tempo sin estar e tiña moito medo onte e antonte e teño medo, pero bueno, ao final teño que dicir que estar compartindo, estar nese escenario é unha experiencia maravillosa. Saber, ademais, que visibilizas a unha muller que após, que dices, está aquí, é así, está presente, existe, pois realmente un proceso creativo é real. Precioso e real. Entón estamos falando de simbiose, estamos falando de un exercicio tamén de imaginación, non? Grande, porque hai poucos datos, claro, hai pouco... Si queres, queremos falar un pouquiño de ese que María non sabe moito diso, desas palabras que fan despertar moitas veces a imaginación, que ese acontecerá isto, ese... É dicir, pero hai unha parte importante de imaginación, a parte de toda esa investigación, e como se levan esas dúas partes? Ou non se levan, ou non... Sí, claro que se levan, porque, bueno, isto tamén acompaña a arqueoloxía, non? En arqueoloxía o que facemos tamén é, bueno, imaginar, non? E estaba pensando en que esta semana pasada houve no Consello da Cultura Galega pois un foro sobre museo era como facer visible o invisible. Efectivamente, visibilizar o invisible, non? Que era sobre xacementos prehistóricos. Estes xacementos prehistóricos prácticamente non quedan pegadas deles, non hai muros, o que queda na superficie ou vamos no xabre son buracos de poste ou marcas, aliñamentos de pedras, pero son xacementos totalmente efímeros dos que non queda absolutamente nada excepto eses buracos que pola súa forma podemos intuir que é un círculo e entón pode ser un fondo de cabaña e entón o que facemos é imaginar cos pouquiños datos que temos algún anaco de cerámica disperso e pouco máis e entón digamos que o exercicio creativo ten que estar
moi activo tamén. E entón, a base deses restos, de intentar, bueno, pois datar con radiocarbono, pois igual un lar ou así, recompoñer unha vida. En este caso, é moi similar ao que fixemos con Manuela, non? Eu, cando pensaba en Manuela, pensaba neses fondos de cabaña. É dicir, que facemos aquí? Como montamos isto, non? Como unha maneira tamén de achegarnos, non? Eu, falando onte coas compañeiras do Instituto de Paula, elas dicían, que maravilla, que conseguimos máis facendo isto, que se fale do Incipit, que nós facemos. Tamén nos visibilitastes o Incipit e tal. E entón eu pensei, dixenlle, sí, porque ao mellor deberíades usar, a xente do teatro para os vosos procesos de investigación. Nós podemos, se estades imaginando, nos podemos lle dar corpo, non? Eu sempre pensando no alumnado, digo, un pouco de traballo, van ali, fan... E entón houve alguén moi inteligente que me dixo, yo ao revés tamén, quero dicir, no teatro podedes usar moito, porque os procesos de investigación e de descoberta camiñan moi en paralelo, o sea, que é algo que a xente do teatro eu nunca pensei, por exemplo, estar dirixindo un proxecto novo teatral e dicir, vou chamar o Incipit. Vos pensades que aquí eu podo sacar un personaxe debaixo dunha pedra, non sei, alguna cousa, pero agora sí. Non sei se podo decir, é moi breve. Por un lado, eu que non son nin do Incipit, nin son actor, nin actriz, eu vexo isto como unha obra aberta, na que xa falamos das participacións desde cada quen das súas ocupacións profesionais ou desde incluso destas experiencias privadas de vida, pero cada persoa que está hoxe aquí, cada persoa que asiste ás funcións, convírtese nun colaborador. Ese eu creo que é o gran atractivo deste proxecto, e en particular agora que estamos na fase, digamos, máis científica, chamémoslle así, a parte das representacións teatrais, que cada persoa que escoite, que vexa a función, que escoite falar de Manuela Rei, pode converterse, de feito xa se recoñeceu de alguna maneira, non? As colaboracións espontáneas que poden chegar. Para min iso é fantástico. E por outro lado, isto é unha anécdota, pero así, no mes de abril de 2016 fixemos ali en Mondoñedo, bueno, que se chama unha polafía, que é unha, digamos, un acto público no que hai música, intervencións, poesía, hai un poquinho de todo, etc. E, como consecuencia deso, unha persoa seria, formal, etc., digo por o que ven despois, díxome, pero ti non sabes que o rei Pedro V de Portugal estivo en Mondoñedo e dormiu nesa casa. Dixo, Catadoira, sí, pois non vos digo a casa porque hoxe dedícase a hospedaxe, e igual tedes a tentación de irvos ir ali porque estuvo o rei Pedro V. E para acabar, eu espero que ainda non se lle pasara a ninguén pola cabeza de convertir en obxecto turístico a casa onde naceu Manuela Rei. Eu propuxen onte o elenco que a compremos e restauremos, verdad? Pois esperado un pouco, porque non hai nada que estrague máis a memoria que intervir de mala maneira nos lugares de memoria, en calquer tipo de memoria. Si se fai, ten que ser algo que respete esa invisibilidade. É dicir, de pouco sirve ir construir un chalé encima dun xacemento castrexo se o arrasamos. Non sei se a imaxe vale, pero creo que hai que andar con moitísimo cuidado a hora de turistificar os lugares da memoria. Non sei se turistificar ou turistar. Tes algo que dicir ao respecto, para rematar? Perdón, se chega a saber que outro mulher xa sabe. Xa sabe. Sobre isto. Bueno,
sobre isto, bueno, a ver que sucede, que non se para o futuro coa casa de Manuela. Non, decir que xusto casi cando Fran me comentou un pouco deste proxecto e, bueno, tamén as miñas ganas de involucrarme, viñeronme á cabeza dous libros, os dous de Maraullé, que é un antropólogo cultural, e que basicamente estaba aí un pouco a reflexión do que sucedeu con Manuela, non? Un se chama As formas do olvido, as formas de esquecemento, que reflexiona tamén por que esquecemos, non? Eses esquecementos que son, bueno, incentivados ou queridos, e outros que, bueno, veñen de outros lugares, non? Entón, iso tamén, bueno, fai pensar por que esquecemos a Manuela, non? Ou por que esquecemos a outras, non? Por que nos esquecemos a nos mesmas tamén. E outro libro tamén del era Os non lugares, non? E reflexionando tamén un pouco sobre a vida de Manuela, así que a casa de Manuela na Pradela era, digamos, pensamos que casi foi o lugar onde estivo máis tempo, non? Ademais do teatro, non? Porque a vida de Manuela foi unha vida nómade, non? Como de outros artistas, titiriteiros, de fonda en fonda, nas carreteras, e entón, bueno, el tamén fala sobre estes lugares, sobre que nos sirven de conexión de uns lugares a outros, non? Como son as carreteras, as fondas, os lugares que apenas intercambiamos unhas miradas con outras persoas sin chegar a coñecelas, non? E entón Manuel habitou máis eses non lugares que un lugar propio, non? Entón, bueno, aí tamén nos pode saltar a imaginación entendendo estas paisaxes, non? Máis efémeras de Manuela. Pois, ainda temos uns minutiños por se tedes alguna curiosidade, algo que lle queredes preguntar sobre os seus procesos, sobre este proceso ou sobre outros procesos. Pois, es que curiosidade, eu sei que contai a vos, se sabe se da familia de Manuela se hai descendencia ou algún familiar, non sei. Sí, e aquí sábelo tamén. Aí o sobrinho neto, Andrés García Dungal. Non sabías? Que ven hoxe. É que é mindoniense. Pois Andrés é descendente, ela era a irmá máis bella dos 8 que foron, e el descende da máis nova, dunha tal María, que elevábanse bastante tempo, era bastante máis nova que Manuela. Pero Andrés é o único, bueno, Andrés é o irmão, que son os descendentes vivos que hai hoxe en Mondoñedo. Por ese lado da familia, non sei se por alguna desviación que de alguén ou non, pero Andrés ademais tomou... Mira, conto-vos, aproveito, é breve. Eu non sabía que Andrés, cando eu publiquei o primeiro artigo sobre Manuel, eu non sabía que Andrés era vamos, desa familia. Dixo-mo el. E dixenlle, pero na casa non se falaba algo desa de Banceira tan famosa e tal. E contoume que o único que a él lle comentaran na familia, creo que me dixo a avoa de Andrés, que viña sendo sobriña, pero sí, non, algo máis, a avoa sobriña, sí. Que sí, que algunha vez lles falara de que na familia houbera unha tía dela, que fora cantante. Eso era a información que tiña. Cantante, fixadevos que logo en algúns papéis que aparecen, no que aparecen os salarios dos artistas e tal, Manuela, nos que eu puiden ver, e viríades vos, sempre dice non ten obriga de cantar. É dicir, se pagaba en función do papel que desempeñaban, da función que tiñan que facer, pero na columna da esquerda veredes que non ten obriga de cantar, é dicir, menos cantante, moitas outras cousas. Pero eso que as familias pasan, que en Carolina de Valga, cultural, que coincide con Manuela, moitas cousas, na origen, Carolina de Valga, o que tiene de familia,
eu aquí non percibí nada negativo, pero sí que o que significa ser un cantante ou ser unha cantante, non? Xuice condena un gobernador que marchou, fuxiu para a América para escapar a cárcel, que le quedou un período de cárcel moi largo, foi ser asociado. Por certo, pois se queredes traballar, eu encontrei un dato, é unha liña escasa, unha tal Manuela Ovella Galega, que no 1824 era trans en Lisboa. Digo, pois se queredes seguir traballando. De momento, con Manuela Rey, máis de salvo. Temporada. Alguna pregunta máis? Non, un comentario, que xeralmente cando ponían que non tiñan abriga era literalmente iso, pero habitualmente podía que cantaban. O que pasa que había parte da compañía que eran cantantes como tal, e outras, as actrices que facían un pouco de todo, e non tiñan abriga, pero é moi probable que cantara. E por iso non me parece raro que teña a lembranza de que la cantara. Pode ser. Unha pregunta e comentario. Tedes alguna idea do teor, do contido, alguna información sobre o texto deste teatral? Porque supoño que sabes como están os textos conservados. Danse os títulos de dúas obras. Un chamase A Actriz e outro chamase Por deixar a España en mal. Por este deixar... Digo isto porque por como estaban arquivados, digamos, os textos teatrais no teatro cando incendio, o que máis mal fixe foi a aula, que foi precisamente nas calas. Non hai decenas, se non centenas, de textos no arquivo de Dona María que non ten a primeira ou as primeiras páxinas. Entón, se non se ten outra información ou está sin algo final, que extraño, non está o título, non está o título. Sí, pero temos, por exemplo, eso, bueno, está na cousa, pero por artigos de prensa encontramos, verdad, temos algún que sabemos que fixo prólogo, por lo tanto, se está as primeiras páginas sabemos que o prólogo, outros sabemos un que era para 4 actrices, por lo tanto, se é para 4 actrices que me interese, porque non vai haber outro na época, nin en Portugal, nin en Francia. Cal é o tema? Que eses arquivos do Dona María, en teoría, xa non están no Dona María. Están no Museo Nacional do Teatro. Pero no Museo Nacional do Teatro tampouco están. É dicir, non están accesibles. O sea, por lo menos nos fondos nos que nos dixeron, que non tienen. Entón, se vos tedes un fío exactamente de que expoño, porque nos falamos co museo e dixeron, porque nos íamos ao fondo a Amelia Rey Colaso, porque debería estar aí todo o que quedara de incendios, porque era quen tiña activado cando era productora. En principio dixeron que non, de feito, se estivera en teoría, que nos dixeron que eles xa tiñen todo digitalizado. Eu na Torre do Tombo encontramos moitas cousas na Torre do Tombo que tiñan prácticamente todo. Eu, por exemplo, vou construir de teatro con eles e outras compañías posteriores para digitalizar. Estes son os máis delicados, como son seguros, que poden falar nisto. Sí, a lo mellor con Lucía, con Cipi, que se dedica a eso, Sí, bueno, teño aquí o título do seu proxecto de investigación, que é Museo do Invisible. Técnicas de imaxe espectral para a recuperación digital do patrimonio artístico, arqueolóxico e documental. E entón, o que fai é precisamente, bueno, con técnicas digitais, inteligencia artificial tamén, bueno, pois recuperar documentos que, bueno, que prácticamente tamén están desvaídos, borrosos, ou que falta moita, bueno, lle dá ese grado de detalle para poder descifrarlos, non? E neste caso, con a fotografía de Manuela Rey, foi, digamos, que o primeiro caso de estudo cunha fotografía, pero ela, o seu ámbito de estudo é máis coa recuperación de textos antigos, sí. Entón, bueno, pois sí que estaría...
si perdona, tienes que ir despacio, de memoria. Yo voy a ir a estudiar en la casa de María Casada, en Francia, para saber cómo un proyecto se trata con respeto, con cuidado, con investigación, con uso, y no se mistifica. Claro, é que antes falamos brevemente desa visita á casa natal. Chegamos en coche, nunha furgona. Con isto que quero dicir? Que os primeiros pasos que se dan, desgraciadamente, cando se quere intervir en algún espazo de memoria, é convertirlo en accesible para o turista. É evidente, eu non digo que volvamos á corredoira que tiña que haber na súa época, que además non ia por onde vai agora a pista polo medio dos montes, senón que, como nos contou Andrés, o camiño baixaba de outra maneira, etc. Que quero dicir con isto? Eu non digo que non se poda facer. O que digo é que hai que, o simple é alquitranar unha pista, facer un apartamento no entorno, poñerlle a cuberta porque non a ten, e ala, aquí naceu Manuel Arrei, ben, perfecto, pero realmente non fixemos nada. Si iso consiste niso, o que fixemos foi estragar unha parte da memoria, desde o meu punto de vista. Agora, que o proxecto de recuperación da memoria, incluída a casa, inclúe, por eso facía ilusión ao patrimonio, bueno, o invisible, o inmaterial, é dicir, o que realmente ten valor, ten valor os datos, e se os datos non somos quen de chegar a moita información, pero eu creo que o inmaterial require outros procesos que non teñen nada que ver con asfaltar unha pista, poñerlle a coberta a unha casa e un rótulo que diga Casa Museo Manuel Arrei. De feito, non coñezo o caso da casa de María Casares, pero aquí en Galicia, se queredes, facemos unha lista de casas museo e ver que se fixo aí, con que criterios e con que obxectivo, porque algunhas ata parece que naceron para ser negocio en vez de ser memoria. Sí, son proxectos errados, fracasados, que fan máis dano á memoria de quen se pretende homenaxear que beneficio. O que pasa que, bueno, como en todo hai diferentes grados de intervención, sí, sobre todo tamén tendo claro bueno, pues, o obxectivo ou a pregunta que queremos facer, ou as respostas que queremos ter. O sea, non toda intervención é negativa. Hai intervencións que, pues sí, que axudan a recuperar algo máis, ou a saber máis, ou a visibilizar algo. Entón, non todos os proxectos barren con esa memoria. Só unha cousa, o redor da casa, unha pequena cousa que está moi guai juntarnos aquí todos e falar da casa de Manuel Arrei como se fose de todos, pero non o é. É unha propiedade privada que alberga as memorias de Manuela, pero tamén as memorias de familias e persoas que viviron despois, que teñen exactamente, digamos, simbólicamente, o mismo dereito a conservar ou non a súa cousa. Entón, o primeiro, creo, un proceso destes sería contactar con esas persoas, aparte do valor económico que pode hacer, pero o valor simbólico é chegar ao acordo tamén de que facer, porque aí esa casa tamén foi a casa da aboa de alguén e da nai de alguén, neste caso, creo. E iso creo que é importante, porque a veces falamos de determinadas cousas, de apropiacionismo, de non sei quanto, de repente chegamos, aparte de poder arrasar con chapapote, podemos arrasar con noso co que nos consideramos que é importante, porque evidentemente para nós non é importante, pero a xente que vive despois e viviu nesa casa hasta os anos 60 ou 70, pois ten algo é que é fundamental, non se pode facer memorias sen ter en conta que conservou a memoria durante xeracións e xeracións, pero que coste que esta xente levou unha pedra desa casa. Se notades que falta unha pedra, bueno, o mellor a pedra está en escena, non?
ou non? Ou está Non hecha? spoiler ningún. Hoxe pola noite veremos se esa pedra está Non hai spoiler, por escena. Bueno, pois creo que vamos continuar porque vamos en tempo e imos deixar paso á seguinte mesa que vai moderar Ima López Silva, na que está Carlos, Arantxa e Marieta. Deixamos o sitio.